Venga, bo día e gracias aos medios por asistir a esta convocatoria unha vez máis, algo moi importante para Muiños e para a comarca da Baixa Limia, como non, por suposto para a provincia. Presentamos dúas probas de piragüismo de promesas, unha que se celebrará este próximo domingo, con máis de 600 nenos xa inscritos, nos falará o presidente da Federación Galega del, e o día 9 teremos outra de nenos tamén con máis de 500 inscritos e con 40 e tantos equipos. Está claro que este tipo de eventos para un concello rural como é Muiños e unha comarca remonxada da cidade como é a Baixa Limia é de máxima importancia porque suele ter un retorno importante para a hostelería, como non, e de aí que teña que darlle as gracias primeiro ao representante da Federación Galega, José Manuel Fernández, delegado da mesma en Ourense, Freddy Bea, presidente da Federación, e tamén por a colaboración a Manuel, jefe do Servicio Provincial de Deportes e